Habana es el destino final de gran parte del exilio español. Jóvenes españoles que hacen las maletas para buscar fuera la oportunidad profesional que aquí no encuentran. La situación del paro juvenil tan grande que tenemos en España. Que dicen la chacha, tenés que comer en la cocina, tenés que salir inclusive con un delantal a pasear al perro, a sacar la basura. Están trabajando. A ver, ¿cómo quieres que te lo diga? A ver. Son básicamente cambios de residencia, ¿no? Inmigración serían fluxos de salida e inmigración serían fluxos de entrada, ¿no? Dun mesmo país falamos de inmigracións internas, de outros países de inmigracións externas. Os movimentos migratorios é un feito social universal que se produce sempre ao longo da historia, ¿no? Hai momentos por cuestións de coyuntura económica, ¿no? Ou por cuestións medioambientais ou incluso por coyuntura política que provocan movimentos, ¿no? Como pode ser durante unha guerra, ¿no? Eso conleva, ¿no? Un movimento de población, non pode haber, digamos, distintos elementos que o xustifiquen, ¿no? Xeneran cambios sociais, ¿no? Tanto nos países expulsores como nos países receptores. En primeiro lugar, podemos falar, se queremos, das salidas, ¿no? Es decir, da emigración, por exemplo, galega nos anos 60 hacia o exterior, ¿no? Que efectos ten esa emigración? Pois ten efectos que teñen que ver, ¿no? Pois justamente cunha saída de población activa, en ese caso incentivada, ¿no? polo réxime franquista, justamente porque o mercado laboral non absorbía esa demanda, non? Ou ese conxunto de población activa. Entón, eso que fai é justamente restar presión, non? Interna a un determinado territorio. Entón, en ese caso, hubo unha xestión favorecendo, non? Esas saídas. Ocasionan cuestións como teñen que ver, pois, ao mellor co retraso á fecundidade, teñen un impacto, non? Ocasionan fenómenos, pois, tamén como percepción incluso democrática de como funcionaban países europeos, non? Abren mentalidades, non? Ocasiona, evidentemente, non? Impactos na sociedade da acollida, flexibiliza ese mercado laboral, en ocasións serve justamente para precarizar a un subconxunto da población, teñen menos a veces dereitos, non? Aínda que non sobre o papel, si na práctica, non? Que os traballadores nacionais tamén, lóxicamente, poden ser unha fonte de racismo, non? Moi, a pesar do relato que se construe, non? Como dicindo que as migracións de españois, portugueses, eran migracións idílicas, non? Que non xeneraron rechazo, pois nin en Alemania, nin en Francia. Isto, na realidade, non foi así, pero unha parte, digamos, non contada, digamos, da historia, non? Galicia, entre o ano, digamos, 91 e o ano 2000, digamos, 12, ten saldos migratorios positivos. Quere dicir que hai máis entradas que salidas, non? Isto é tamén unha cuestión a destacar, non? Por así decilo. Eu creo que ten moito que ver, non? Tamén cun papel do Estado de Benestar, cun conservadurismo social, cunha visión da emigración como un fracaso colectivo, como só destinada a aquelas persoas que están nunha situación desesperada. Isto fai que nos teñamos, digamos, un estrato de población, non? De idades activas moi novas que rexeitan moverse, non? E que entenden que, en certa medida, pois, parte do benestar, non? Ten moito que ver con, digamos, ca súa inserción familiar, ca súa familia. Entón, en esa etapa, a nos, digamos, nos chega máis inmigración, tanto que digamos, se produce inmigración. Que sucede? Depois, dentro do ano 2012 hasta o ano 2015, efectivamente, aí temos un saldo migratorio negativo, máis saídas que entradas, donde, digamos, parte desas saídas é de población estranxeira, ¿no? Pero efectivamente se incrementan as saídas de población, digamos, nacida en Galicia, ¿no? E de pais galegos, ¿no? Entón, en ese sentido, son os anos máis duros da crise económica en Galicia, unha crise que chega tarde, ¿no? Polo menos demográficamente chega tarde, e que impacta, digamos, en ese proceso de salida, ¿no? No ano 2016 cambia de novo o ciclo migratorio e estamos volvendo a recibir, digamos, temos un saldo migratorio positivo e estamos recibindo máis entradas que salidas, non? É dicir, por así dicilo, se pecharía
demográficamente, ou parece, só temos o dato dese ano, non? E non sabemos cal vai ser a evolución, pero parece un punto de inflexión en relación ao acontecido no anterior, non? Eu creo que, independentemente diso, e algún estudio está feito, algunha tese está feita, está se producindo, digamos, non, por temas de sobre cualificación para determinados postos e dependendo un pouco dun perfil formado, por así decirlo, movementos de concentración de capital humano nas grandes cidades globais, nas españolas, non? Madrid, Barcelona, etcétera, etcétera, e tamén nas europeas. A pesar do sedentarismo, xa hai un movemento, digamos, de población, de persoas en idade activa, novas principalmente, que se están movendo por estilo de vida ás grandes urbes, digamos, ás cidades globais, donde se concentran determinadas oportunidades laborais que Galicia non oferta, non? Eso se incentiva ca crise económica. Son persoas en idade activa, entre 25 e 45 anos, o grosso, digamos, non dese perfil de salida, a metade, digamos, ou máis da metade, probablemente, non, teñan estudios universitarios. Os 3 países, non, onde se produce maiores salidas, non, son o Reino Unido, Alemania e Francia, e logo tamén se reactiva, digamos, a emigración de determinadas zonas de Galicia a Suiza, non? Que resulta que ten un perfil un pouco distinto, non? Porque está conectada ca bella emigración, por exemplo, da Costa da Morte, etcétera, etcétera, donde son fillos destes emigrantes que volven, digamos, a emigrar. O que sí que cabe decir é que, efectivamente, hai como nichos laborais, non? Que no estranxeiro están moi valorados e moi recoñecidos, non? Que teñen que ver, pois, justamente con determinadas enxeñerías, non? Teñen que ver, por exemplo, con o sector da fisioterapia, non? Es decir, onde hai pois, moita mobilidade de fisioterapeutas ao estranxeiro, o sector dos enfermeiros, científicos, non? Que si en estes países encontran, digamos, non, unha posibilidade de desenrolo da súa carreira como tal, non? Que non existe en Galicia, non? Pero tampouco en España, en moitos dos casos. A ver, a min unha das cosas que máis me sorprende, digamos, é que saíse tan pouca xente. Eso é unha das cosas que máis me sorprende, non? Eu creo que realmente a situación laboral e o desemprego juvenil, digamos, non? E as tasas, digamos, en certa medida, de desclasamento entre o nivel formativo que ten moita xente nova e os postos de traballo que están desempeñando, non? Eu entendo que noutro contexto non familiarista obligaría a unha migración todavía maior, es decir, ou noutro contexto que xustamente donde eses afogos, non? E esa emigración dos anos 60 e esa cultura do traballo e en certa medida de resistencia e de acumulación, non? Ao capitalismo como tal, que se dan moitas familias, ese trasvase de recursos entre membros da familia, non? Si eso se tuvera, digamos, laminado, por así decirlo, gastado, estaríamos noutro contexto todavía moito máis, donde as saídas se produciran de maneira moito máis intensa. Eso teño clarísimo, non? Se non houbera eses condicionantes, as saídas terían que ser maiores. E incluso dando por cerrado o proceso de máxima recesión económica, non? Pero sufrindo, digamos, o noso mercado laboral e o noso sistema educativo e a nosa estructura social, digamos, dos mesmos problemas que sufría, non? Previa á crise económica, eu creo que esas salidas se van a manter, o mellor con menor intensidade, pero de persoas que justamente non se van a resignar, por así decirlo, a aceptar ese familiarismo ou aceptar esas condicións do mercado laboral que están vixentes aquí. Efectivamente, temos un proceso de avellentamento que está aí, que é evidente, temos todo un proceso, digamos, de baixa fecundidade, un índice cinético de fecundidade por debaixo do índice de reemplazo, non? Que é o 2,1, eso se vai a manter e probablemente estes movimentos de población incrementen todavía esa baixada na natalidade, non? Quizás tamén un dos problemas a nivel democracia dentro de Europa ahora mismo, que o sur de Europa sufriu en exceso o que son as derivadas, non, económicas, ou digamos o que foi unha circunstancia económica que o resto de países de Europa non viviu da mesma maneira, con endeudamentos moito máis altos, non? É dicir, nos pagamos, digamos, por así decirlo,
os caprichos dunha política neoliberal, non? E non quita que eso se vaya a volver a producir, non? É dicir, eu creo que hai un proceso de fronteira interna dentro de Europa, onde en determinados territorios se nos castigou, clarísimamente, e que isto non vexo que teña correctivo. Eu creo que eso non se aprendeu desta crise económica, todo o contrario, e creo que eso moita xente o interiorizou de alguna maneira, no? E se autoculpou, no? de todo este proceso, incluso no? Autoculpando en demasía, no? A veces a xestión política, determinados políticos, que sí, efectivamente, moitos deles teñen unha parte de responsabilidade moi alta, hai investimentos tremendamente criticables, pero aquí en Alemania, en París, en cualquier parte del mundo, es decir, ¿no? E iso non conlevou, digamos, a unha visión crítica, dende o meu punto de vista, desa globalización, desa economía, digamos, ¿no? Neoliberal, e creo que eso pode conlevar a unha crisis posterior. Realmente, eu creo que esa lección non foi aprendida, ¿no? E que tamén esas clases medias moi castigadas, todavía a rabia contida de ese proceso, ¿no? De pérdida de poder adquisitivo, de pérdida, neste caso, moitas veces de emprego, conleva unha rabia que conlevará desequilibrios moi importantes a nivel democrático, por así decirlo, non? E eu creo que de aí veñen parte dese populismo que está increcendo en Europa, donde eles queren facerlle pagar a alguén, unha parte desa población, facerlle pagar a alguén todos eses procesos, e bueno, eu creo que se pagará moito máis caro que o que a deuda en sí ou determinados recortes, porque justamente forma parte do sistema político como tal, non? E nos vai a desequilibrar durante, eu creo que moito tempo, non? Vamos a ver, eu creo que aí Galicia acolle aos seus inmigrantes dentro do razonable, vale? Quero decir, non creo que este inmunizada por ese pasado emigratorio, porque se produce un proceso de mobilidade social ascendente e de distanciamento co que foi o proceso migratorio. É dicir, se idealiza o proceso migratorio vivido, neste caso, polas persoas maiores de 65 anos, non? E se intenta diferenciar, digamos, intenta diferenciar o seu proceso do actual, non? Es decir, entendendo que agora pois, é unha inmigración que non ven a traballar, que caen unha serie de tópicos, non? E cae un racismo expresivo en ocasións hacia os inmigrantes. Pero creo que Galicia é un territorio caracterizado, a pesar do seu illamento, por unha enorme superdiversidade migratoria. É dicir, todos na familia temos conexións con Venezuela ou con Argentina, Cuba, familia non sei onde. É moi raro, digamos, que non existan esas conexións co exterior. Entón, eu creo que eso facilita como un punto de encontro, non? Incluso moitas veces hasta a nivel comunicacional, non? Que é positivo, por así decirlo, non? O que sí que hai é unha consideración como negativa das políticas migratorias, como moi permisivas, e aqueles inmigrantes que non estén traballando, e, polo tanto, non estén contribuindo, teñen que marcharse, non? Esa idea tamén moi utilitarista da inmigración, si vienes a traballar, si me ves a reportar beneficios ao país, moi ben, pero si caes nunha situación de desemprego, vuélvete a tu país. E claro, efectivamente tamén dende a parte de discurso político, incluso progresista, sempre se fixo moito fincapé nesa parte, digamos, do inmigrante como traballador. Veñen a traballar, veñen, digamos, a enriquecer o país e tal, e non se fixo, quizás demasiado, non se fixo, digamos, incidencia pues, no aporte cultural, no aporte da diversidade, etc. Entonces, claro, cando hai unha crise económica, todo ese argumentario se ven ao chan, porque efectivamente as tasas de desemprego da inmigración chegaron a índices moi elevados en Galicia, do 36%, non? Ou por aí. Entonces, en ese sentido, eles pagaron moitísimo esta crise económica, non? Clarísimamente, vamos. E moitos deles se marcharon, baixou o stock, non? De población estranxeira en Galicia, non? Pero, claro, no último ano, 2016, os últimos datos que temos, volve a subir, porque eu creo que o mercado laboral, digamos, hai determinados nichos que non ten outra maneira, digamos, ou non son apetecibles para os traballadores autóctonos, non? E iso moita xente da población non o entende, non? A veces te digan que aquí, que somos de aquí, non temos traballo. Digo, bueno, pero tú irías de interna a unha casa
traballar 24 horas cuidando a unha persona con Alzheimer, non, verdad? E iso moita xente non entende. Ve un posto de traballo e pensa que é unha oportunidade, cuidadiño, non? Fantástica e maravillosa ganarte a vida, pero non. Realmente estamos falando de unhas condicións que eles están soportando, non? Tremendas, non? E iso a nivel de saúde, incluso moitas destas mulleres que cuidan persoas maiores aos 50 anos teñen unha espiña dorsal completamente destrozada, isto parece non importar, ou moitos dos seus empregadores non cotizaron por elas e, polo tanto, tuveron un beneficio económico, ¿no? Justamente por incumplir, digamos, ¿no? as súas obrigas laborais como empregadores, etcétera, etcétera, etcétera. E isto, claro, é moi difícil trasladar porque, efectivamente, a esquerda aí ten un problema ou as posicións máis de xusticia social teñen un problema e que nos trasladamos argumentos moi complexos e o resto traslada mensaxes moi simples. Entón, claro, isto lo contaba moi ben Lakoff, ¿no? De como, digamos, a dereita pues, lle gana o marco discursivo á esquerda, ¿no? Pero, bueno, aí eu creo que entre todos temos que facer un traballo de sensibilización, ¿no? E de minar justamente, ¿no? Pues todas estas fake news, ¿no? que efectivamente é o que son, ¿no? E que buscan justamente esa guerra de pobres, ¿no? Porque a inmigración claramente é así, ¿no? É unha guerra de pobres para que ti non mires, ¿no? cal é a estructura de opresión que tes por arriba, ¿no? E xa está. Tenés que comer en la cocina, tenés que salir inclusive con un delantal a pasear al perro, a sacar la basura. Están trabajando. A ver, ¿cómo quieres que te lo diga? A ver.